I quan són les 10:38 minuts aquí a Ona Mediterrània, mos connectam en Galícia per parlar en directe amb l'intel·lectual i polític més influent de la història del galleguisme polític i social. Concretament parlam amb en José Manuel Beiras, a qui ja saludam. José Manuel, molt bon dia. José Manuel, molt bon dia. Tot d'una mirarem de... Estàs ahí, no? Sí, José Manuel, bon dia. Hola, bon dia. Encantats de saludar-te en aquestes hores. Sí. José Manuel, en primer lloc, les imatges que vàrem veure l'altre dia de, diguem-ne, no sé quina és la paraula que tu uses, però de reconciliació, de retrobament, de retorn i de retrobada de tot el galleguisme, per un costat són emocionants i per l'altre molt engrescadores, amb el sentit de que semblen ser el preludi d'una cosa important el proper dia 18 de febrer. Bom, vamos ver, aquí o que acontece é o seguinte, a nosa diagnose é que Galicia é un pobo, un país, unha nación, que auténticamente está en perigo de extinción, un proceso de extinción no sentido propio como identidade, non só do punto de vista cultural, sino do punto de vista material, é dicir, a expoliación de recursos recrudeceuse. En todos estes tempos temos un goberno dende, por chamarlo formalmente así, que non é, son os usurpadores que están facendo absolutamente todo o contrario do que faría un goberno que nacese para cumplir as esperanzas dos nacionalistas e dos demócratas e dos republicanos que loitaron, cando menos por unha autonomía política do noso país, verdad? Este goberno está se ciscando nas cinzas de Castelao e dos mártires todos. Pero, sobre todo, ademais, o que ocorre é que o país está moi vivo por abaixo, pero ten esa costa tamén de enriba que o esmaga, que o afoga, e dentro do nacionalismo nós fixéramos un intento en plena crise en que nós considerábamos que a contradición de clase, esquerda-dereita, era nese momento dominante, digamos, sobre o conxunto das dúas contradicións, a nacional co Estado español. E por eso aportamos por unha apertura coas esquerdas que recoñecían a nivel de Estado, pero que recoñecían a nosa identidade como a catalana e como a escaldú. Ben, de acordo, aquilo acabou en fiasco. E ademais, agora o que se trataba era de abrir un proceso de ampliación do espacio do nacionalismo. Para eso é moi necesario dar non só unha imaxe, un compromiso, facer un compromiso de traballar conjuntamente para eso. Entón, nós o que fixemos foi, sin pedir nada a cambio, propoñerlle ao BNG que fixésemos un documento público onde, por unha banda, nós estábamos dispostos a apoiar sin reservas a candidatura do BNG, e, por tanto, Ana Pontón a presidencia da Xunta, a candidatura do BNG, para desplazar ao PP dunha puñetera vez das institucións que usurpa e que utiliza a PEBUG, e, por outra banda, a colaborar co BNG conjuntamente a un proceso a medio plazo que hai que empezar despois das eleccións, pase o que pase nelas, para ampliar o espacio, e iso implicaba, por lo tanto, pues ese acto de que foi leído como reconciliación, e que é no sentido de que abrimos unha nova etapa. Como se abriu unha nova etapa en 1972, cando se reformulou a Frente Nacionalista moito máis aberta no proxecto que se aprobara na Asamblea famosa de Riazor en 1972, que foi na que naceu o BNG. Isto en síntese a cuestión. Ten dúas dimensións. Unha, a do apoio alternativo ao BNG para intentar que o PP deixe de utilizar as institucións autonómicas para todo o contrario que naceron, é dicir, para expoliar o país para os seus amigos ou para as grandes
para os grandes poderes da plutocracia financiera, etcétera, e hai un proceso de desgaleguización sistemático, e o segundo, para mí é o máis importante, porque é outro conxuntural, de que efectivamente reformulemos ou abramos un proceso de diálogo coa sociedade, etcétera, e diálogo entre nós, e os espacios do nacionalismo que non están adscritos a partidos, pero que reaccionaron moi positivamente, con moita esperanza, ao noso xesto, que é unha andaina xa diferente. Quines expectatives tens, com a José Manuel Beirás, quines expectatives tens davant el 18 de febrer? Creus que és possible el canvi liderat pel BNG? Sí, é posible, é dicir, neste país nada pode dar por seguro. Eu sempre dixen que os meus amigos e compañeros de combate xa no antifascismo, antifranquismo, e despois tanto en Euskal Herria como en Cataluña, en os países cataláns, que eu sempre decía que nós somos, os galegos e Galicia, é unha nación sen Estado como Euskadi e os países cataláns, ben, pero que a diferencia, por lo menos, de Euskadi e del Principat, nós ademais éramos unha colonia interna e éramos dende hai bastantes séculos. Por lo tanto, os fenómenos aquí son un tanto atípicos, non? Os fenómenos políticos, procesos que se dan con arreglo ás formalidades das democracias liberais establecidas no mundo do capitalismo central, digamos así, pois aquí non funcionan ben. É dicir, aquí a existencia del sufragio libre e secreto, a falsedade de principio final, é dicir, na Galicia rural, os caciques, a rede caciquil de poder social controla os votos, sabe quen vota en cada casa, por lo tanto, o poder que teñen é extraordinario. Por lo tanto, non podes dalo por seguro, pero evidentemente que está, como din os técnicos, está moi abierto, ¿no? É dicir, por lo tanto, que neste momento é posible perfectamente. Vai depender de que se consoliden as expectativas do BNG e de que o PSOE teña mellores resultados do que dan as enquisas, que é moi probable que poda ocurrir. E tamén que pase cos alternativas de Sumar ou de Podemos, porque aí o perigo é que non cheguen ao ter escano e, por lo tanto, que eses escanos se perdan e acaben beneficiando sobre todo o Partido Popular pola famosa regla de D'Hondt, que está feita para eso, non para unha ecuanimidade. José Manuel, dues preguntes també, dos detalls. Un, això que tu deies, encara existeix avui en dia el carretaxe, aquest famós, i l'altre... Sí, xa te contesto a primeira para non despistarme despois cando é. Carretaxe. Claro que existe o carretaxe, pero vamos, están preparando todo o carretaxe, por exemplo, de todos os ancianos de ambos sexos que están na residencia. Mira, carretaxe, acaban de organizar un acto en Pontevedra que a restra de autobuses, a caravana de autobuses que montaron provocou un colapso de tráfico. Eso non é un meeting, eso é carretaxe, para o meeting igual para votar na Galicia esa chamada profunda. É onde, si sabes que nas colonias internas ou externas son precisamente os máis maltratados, os que son carne de cañón para o poder establecido. Eu nunca esquezo a famoso obra clásica de Albert Memmi, ¿no? de Retrato de colonizado, que cando lo era a primeira vez alá polo ano 60 en Francia, pois decía, concho, si isto non é o retrato do colonizado argelino ou tunecino, é o retrato do colonizado galego. Bueno, non é a mesma situación, pero efectivamente aínda hai bastante disso. Un altre, quin pes té a dia d'avui a quinta provincia tota esa gent... Ese é outro perigo, porque ese con sistema de votación que hasta votamos mortos isto por testemunhos presenciais. O sistema de votación do voto emigrante controla o poder, pode controlar en parte o poder do Estado, pero sobre todo controla o poder da Xunta de Galicia e a súa rede clientelar que ten alá establecida a través de moitos centros que foron creados por os emigrados e por os exiliados e que logo se convirtieron en focos de dominio do franquismo e do posfranquismo ou do parafranquismo que o PP, porque ao fin e ao cabo senón non estaría como está
con Vox e o PP só se diferencian en que os Vox son auténticamente nazis e os outros son fascistas, colaboracionistas con nazis, pero bueno, entón pode darse o caso de que incluso nas eleccións estas, a noite electoral cos votos emitidos en Galiza, pois que resulta que sí, que o PP perde por un escano, por exemplo, que non cos votos da migración que se debe a volta ao punto. Estes disparates poden ocurrir aquí. Eu creo que son impensables no Principat e en Euskal Herria. Eu non sei se nas Baleares pois hai algo parecido de fenómenos así, de unha forma de colonización, sobre todo por a invasión turística, por todo o que significa das grandes transnacionais que controlan o país, casi se fan donas das fillas, como ben sabedes vos, e padecedes todos os días. José Manuel, parlant, que parlaves feia referència a feixistes i a nazis, com així Vox no té cap paper a Galícia? De onde procede Vox? Procede do PP. E aquí que pasa? Que como o control do PP tan enorme, Vox non ten espacio no fa falta, ¿no? Eso simplemente, esa é a prova de que PP e Vox son a mesma cousa con matices diferentes. Vamos, son os rebotados do PP, os que se sentían e os máis bestias, non? Os que realmente, pues evidentemente, eso, por exemplo, que se ve vamos a ver, están con a historia da amnistía, verdad? Bueno, pero esqueceronse xa de que na transición aprobouse unha lei de amnistía que a quen amnistiou de verdad foi aos xenocidas do franquismo, aos torturadores que aínda recibían medallas, etcétera, etcétera. Esquécense de que se fixo unha amnistía para quen non debería ter dereito a amnistía porque eran delitos contra a humanidade que non prescriben nunca, e en cambio agora simplemente néganse a que haxa un mollón por amnistía a persoas que o delito que cometeron foi ir votar, cando non se les permitía legalmente, porque teñan todo o dereito do mundo. Non coñezo ningún país democrático onde por ir votar haxa que pedirle permiso ao Poder Central, porque entonces esto é unha carallada. Pero bueno, e o peor é que moitos sectores da ciudadanía que non son do PP entra eso, porque realmente a manipulación das grandes brunetes mediáticas, como se llama, brunete mediática, non? É tan tremenda que incluso no sector do que pode ser pois a esquerda moderada, etcétera, etcétera, pois prende o anticaravanismo, a cosa tremendo, pero non se prende, en cambio non hai unha fobia contra o fenómeno madrileño, ese burato negro que está aí con ese individuo que realmente tiña que estar procesado porque matou a máis xente nas residencias do que mataron as organizacións terroristas en toda Europa. Isto absolutamente, pero é un réxime en proceso de descomposición, está podrecido e para empezar é un réxime onde a cúpula do Poder Judicial é golpista e aquí non pasa nada. Eso como pode decir que é unha democracia normal? Pero aí entramos noutro terreo que trascende absolutamente as eleccións galegas, o caso galego e os nosos dereitos. José Manuel, vull tenir temps de parlar del galleguisme, però abans, en dues paraules, si pots, explica'ns què representa Alfonso Rueda i què representa Alberto Núñez Feijóo. Qui són? Alberto Núñez Feijóo é un felón, en términos que usa moito a dereita, un felón absoluto, é un ignaro, que é unha vergoña para calquer Estado que un individuo así poda ser un líder ou dirigente dunha opción chamada democrática, conservadora, e ademais pois é un corrupto total absoluto, un tipo sin entrañas, un tipo absolutamente detestable, ¿no? Que realmente está actuando completamente ao revés do que teria que actuar calquer persona que fose no seu momento presidente da Xunta de Galicia, que lle debemos a Castelao, a Bóveda e toda esta xente. Bueno, en canto a ninguén, un tipo frío absolutamente, só le falta un uniforme das SS, se tío é sentado no escano do Parlamento, é absolutamente frío, xa lle dá fría, impertérrito, imperturbable, eu creo que non ten nada dentro, absolutamente nada dentro, falta lle un uniforme por fora, pero por dentro non ten absolutamente nada. O que pasa é que ten todo o poder do aparato mediático comprado sistemáticamente, sobornado con cantidad de cartos, e logo, pois, o control dun medio público como a Televisión Galega, que é un escándalo. Os traballadores que levan anos, todos os venres negros, manifestándose, un Tribunal Superior de Justicia de Galicia que está dictando sentencias contra a televisión e aquí non pasa nada. Evidentemente, isto non
isto non é un réxime democrático, non funciona como un réxime democrático, non se pode considerar como tal. E Rueda, pois é eso, simplemente. E xa veremos que pasa. Mira, cando eu facía oposición nos anos 60, as cátedras, había un gicho que decía: yo con 3 votos hago catedrático un poste de teléfonos. Pois estes, con esos votos, fan el presidente da Xunta un poste de teléfonos ou algo moito peor, un pozo negro, como este. Queda claríssim. Centrem-nos ara amb el galleguisme, el nacionalisme gallec. Quin és el futur immediat que desitges per al nacionalisme gallec? Quina és l'estructuració que creus que és l'oportuna l'any 2024, 2025, 2026? Eso é do que temos que falar. Entón, eu nunca me precipito a falar por miña conta de algo que temos que conversar e falar, poñendo en común con outros dirigentes, con outras forzas políticas ou coa ciudadanía en general. Eso me parece que de momento non debo decir nada, teño as miñas ideas, pero me parece que sería prematuro, non? Que eu fixese expuxese ideas que debo reservar para expoñelas onde deber expoñelas no momento que comecen ese diálogo, de acordo? I, d'altra banda, la gestió política del nacionalisme gallec. Jo vaig llegir fa bastant d'anys, el llibre que... Perdón, que se escoita moi longe, moi baixiño. Sí. Repíteme a pregunta porque non está no entendimento. Sí, no, dic que fa... M'escoltes bé ara, Un poquinho mellor, sí. Sí, dic, fa anys vaig llegir el llibre A Estrella na Palabra. Sí. Allà te demanaven... Tu ets marxista, no? I tu deies, evidentment, sí. I en el mateix temps deies que si el BNG accedia en el govern, òbviament faria una política socialdemòcrata, no? Sí, pero socialdemócrata de verdad, de Bruno Kreisky ou do Olof Palme, non socialliberal do que veo despois, porque eu sempre decía, alguna vez preguntarme un gicho que era un desgraciado que me quixo pillar un periodista na televisión española. Usted é marxista, eu son marxista porque son inteligente, pero aparte de eso me decían outros, pero si é marxista como eso socialdemócrata, porque unha cousa é facer política socialdemócrata de verdade, tendo o norte nunha diagnose da realidade coa metodoloxía do marxismo, que non coñezo outra mellor de momento, e, por tanto, o norte que tes. É como se nós traballamos para a ruptura democrática con este réxime, ainda que saibamos que non se pode facer agora, pero é completamente distinto que deixala completamente de lado e andar camiñando no corto prazo. Por lo tanto, claro que faríamos eso, pero sobre todo con un sentido práctico, non? É moi fácil. Eu outro día con un compañero falando do problema da sanidade que decía que é imposible xestionar os Sergas, non? O Servicio Galego de Saúde, tal como está isto, meterse aí e meterse nun laberinto. Decía que o problema dos Sergas non pode resolver unha consellería de sanidade, ten que resolver a Consellería de Facenda. O problema da sanidade non se resolve na Consellería de Sanidade, si non se resolve previamente na Consellería de Facenda, cambiando a asignación de recursos, os criterios de asignación de recursos. Eso é fundamental. Bueno, pero e aí está a práctica do que realmente unha política socialista, no, si queres, na versión socialdemócrata, sentida que non é unha versión ni trotskista, ni maoísta, ni leninista, pero que bebe de unha serie de fontes, incluso moi importante de toda a tradición libertaria, que é moi importante e que tamén se ten por razóns históricas ben coñecidas botado de lado, ¿no? Pero sobre todo para o nacionalismo moi importante. O nacionalismo galego sempre tivo boa sintonía, por exemplo, coa CNT no primeiro tercio do século, en cambio non tenía tanto con marxismo-leninismo, pero bueno, estas son outras historias. Dues preguntes per acabar. A ver si é de verdad. Dime. La primera, l'estat espanyol és irreformable, ¿no? Sí, é irreformable, es decir, aquello que decía Pérez Royo, xa anuncia, la Constitución española non se pode reformar, só pode cambiar, sustituir por outra. É absolutamente irreformable porque naceu mal, é un régimen mal nacido, naceu dun fraude,
absoluto, no que tiveron moita importancia personaxes como Felipe González. Ahora se ve como é Felipe González, xa o era así, cando o coñecí o tratei nos anos 70, cuidado, non era outro diferente, o que pasa é que tiña outra careta. Realmente non, isto non ten sentido. Era naturalmente un réxime que establece unha monarquía que é a chave de boda para que non pode haber de ninguna maneira reconhecemento dos dereitos das nacións, por lo tanto dunha estrutura confederal plurinacional, pues evidentemente eso non ten salida absolutamente. I la darrera, faria falta la última, faria falta un llibre, però telegràficament balanç del teu compromís polític de tant d'anys. Evidentment has d'estar orgullós, ¿no? No, esto simplemente en paz conmigo mesmo. Bueno, non podo estar orgulloso. Non podo estar orgulloso despois de ano 1973 que empecé a militar na clandestinidade, comprenderás, pois máis de 60 anos, non? Non, o que pasa é que eu sempre digo que se eu tivese nacido nun país políticamente normal non estaría na política nese sentido, ser un cidadán comprometido políticamente como cidadán, pero eu non tiña ni siquiera, eu non tiña ninguna intención de, por exemplo, ser diputado, me llevo a buscar a casa no ano 85. Por lo tanto, é distinto. A política para mí foi un combate, pero por razóns de que estou nun país anómalo. Si non, participaría a política como pode participar pois calquer cidadán que realmente sexa consciente de que tenga que exercer os seus dereitos como cidadán, porque non pérdense, non? Esta é a cuestión. José Manuel Beiras, moltes gràcies, un honor, un plaer y pues moltíssima sort contigo. Estou tomando un café a ver si experto definitiva. Eu non sei se estou experto, se estou vigil, como digo os psiquiatras. Pero bueno, de momento, si che va